Sabías que o futbolín inventou no galego Alexandre de Fisterra? En 1936 quedou sepultado nun dos bombardeos fascistas. No hospital coñeceu moitos nenos incapaces de xogar ao fútbol, e pensou no futbolín inspirándose no tenis de mesa. Por desgraza, debido a que houbo problemas coas patentes, nunca gañou nada con el. O invento co que conseguiu gañar algo de diñeiro foi un pasador de páxinas para pianistas que se accionaba co pé. A orixe é realmente confusa, xa que dous homes máis están acreditados con cada en súa versión, Lucien Rosengart e Harold Searles Thornton, inspirado nunha caixa de mistos. A versión de Alexandre, cos xogadores cos pés separados, é a que se usa normalmente no futbolín actual do país. Alexandre é coñecido como o inventor do futbolín no noso país, sexa ou non así, foi sen dúbida quen o fixo popular a nivel estatal.